A Deputación da Coruña acaba de publicar as bases do Plan PEL Concellos que duplica o orzamento con respecto a anteriores convocatorias. Pasa de 3 a 6 millóns de euros, co que contribuirá a crear ao redor de 900 postos de traballo nos 82 concellos coruñeses de menos de 20.000 habitantes. Trátase dunha medida extraordinaria para axudar a xerar emprego e paliar as consecuencias derivadas da crise económica e sanitaria. Destaca ademais o carácter social desta liña de axudas, posto que primará a contratación de persoas pertencentes a colectivos en risco de exclusión ou con dificultades para acceder ao mercado laboral. Establécense criterios que beneficien a maiores de 45 anos, mulleres, parados de longa duración, membros de unidades familiares con todos os componentes en paro, persoas con discapacidade ou vítimas de violencia de xénero. Os importes da subvención asignada a cada municipio varían en función da porcentaxe de persoas desempregadas de cada un dos concellos, oscilando as contías entre os 38.000 e os 104.000 euros. No Barbanza, Boiro, Rianxo, Pobra e Noia recibirán o importe máximo. Porto do Son e Muros contarán cunha axuda de 92.000, mentres que Outes recibirá 74.000 euros e Lousame 62.000. Ademais de financiar os custos salariais e da seguridade social das novas contratacións, os concellos poderán investir parte das axudas nos cursos de formación en materia de riscos laborais que deben realizar os novos empregados, tal e como establece a lexislación laboral. Os contratos deberán ser dunha xornada mínima semanal de 25 horas e poderán formalizarse entre o 1 de xaneiro e o 31 de decembro de 2021. Os operarios realizarán servizos municipais como recollida e tratamento de residuos, limpeza de rúas e espazos públicos, mellora nos accesos aos núcleos de poboación e pavimentación de camiños e tarefas de mantemento en centros educativos.